Esta fin de semana FOD celebra a 16ª edición da Festa do Chícaro na carpa instalada no Porto. Dará comezo este sábado ás 12 horas co pregón do secretario da Confraría de Pescadores, Eduardo Fraga. Sarria acolle unha das numerosas festas na honra de San Antón que terán lugar na provincia. Ás 6 da tarde, no Convento da Merced, haberá misa, bendición de animais e sorteo dun porquiño. No Museo Interactivo de Historia de Lugo continúa o obradoiro de creación visual Cores Marcianas, deseñado especialmente para persoas con discapacidade visual. A Asociación de Tallistas da Terracha organiza un curso de cestaría que se desenvolverá ao longo da tarde no seu local social. Outra cita da tarde, neste caso co humor, ás 20 horas no Auditorio Gustavo Freire, co espectáculo que percorre Galicia Malo Será, con Marta Doviro e Marcos Pereiro, entre outros cómicos. Mentres en Viveiro, veciños e visitantes gozarán dos cantos de taberna de Xunqueira en varios locais da localidade. E deporte, este sábado arrinca a primeira proba do 19º circuito Larsa Corre con Nós coa carreira nocturna polo casco histórico. Os participantes sairán ás 6 da tarde da Praza Maior de Lugo. Máis tarde, ás 20 horas, o Auditorio Municipal Carmen Estévez acolle a Gala do Deporte de Vilalba para render homenaxe aos deportistas locais. Na folla das exposicións podemos destacar esta fin de semana a mostra sobre a Semana Santa de Burela que acolle a Sa de Arte do Pazo de San Marcos. Mentres no Bello Cárcere segue aberta a exposición dedicada a Bois, o fotógrafo de Mauthausen, organizada pola Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica coa chega do Concello de Lugo. O domingo, segunda xornada da cita gastronómica da fin de semana en FOD. A Festa do Chícaro continúa nos locais de hostalería da Vila Mariña. Sen movernos da Mariña, dúas citas co atletismo. A primeira en Viveiro, primeiro training solidario con saída ás 9 da mañá da Praza Maior. E a primeira das 4 carreiras deste ano a beneficio da Asociación Española de Loita contra o Cancro. En Lourenzá, terceiro cross comarcal da Mariña Lucense, proba de campo a través para atletas federados e non federados, sae ás 12:30 das inmediacións do campo de fútbol. De volta a Lugo, unha actividade fotográfica pola cidade, entre as 17 e as 19:30 horas, pecha en Lugo o taller Cores Marcianas, que se viña celebrando no Museo Interactivo da Historia. E, entre outras exposicións abertas durante a xornada dominical, sinalamos o percorrido pola arqueoloxía de Lugo que propón a mostra Desenterrar o pasado no Bello Cárcere.